Neste combate, a lucense Sheila Fernández acadou medalla de prata no Campeonato Galego Sénior de Taekwondo, un certame que dende hai 20 anos non se celebraba en Lugo. O seu club, a Escola Lucense de Taekwondo, fixo o posible no remate deste 2014. Para nós é moi importante porque é darlle a oportunidade aos deportistas do noso clube a que participen como deportistas locais, a que habitualmente as competicións sempre están fora da provincia de Lugo, o 90% delas, non? E incluso hai unha parte fora do territorio galego. Na matinal inscribíronse 130 competidores de toda Galicia. Nas súas filas, deportistas con títulos nacionais e mesmo currículum internacional. Temos unha rapaza que está preparando a Olimpiada, estamos tratando de que vai a Olimpiada, metendo en Openes que puntúan, pero non solamente eso, sino que a selección galega como equipo ou queda primeira ou segunda todos os anos a nivel de España. A deportista que aspira a medalla nos Xogos Olímpicos é Lúa Piñeiro, actual campeona de España de menos de 67 kilos. O seu club, o Natural Sport de Ribeira, impúxose no campeonato. O que estamos facendo é cun obxectivo que é ir ás Olimpiadas. E, bueno, levamos un ano duro, quedanos outro ano moito máis duro, onde se vai xogar todo, pero, bueno, intentaremos pois facer todo o posible, todo o que este nas nosas mans para chegar a cumprir o obxectivo. A organización da proba contou fora do tapiz por lesión coa colaboración doutro campeón de España de menos de 58 kilos. Unha vez superada a lesión vou intentar a ver se podo chegar ao Campeonato de España este ano, revalidar o título do ano pasado, formar parte do equipo da selección española que participará no Campeonato do Mundo. Tecnoloxía apunta no Pazo Universitario de Lugo no desenvolvemento da competición, petos electrónicos e vídeo replay. Son exactamente igual aos que se utilizaron na última Olimpiada de Londres, é un sistema que funciona por presión e por contacto. A presión regúlase en función do peso de cada deportista, non? Se permite no caso dos coaches, as protestas no caso do vídeo replay. O vídeo replay é un sistema no que se grava o combate en vídeo. Se, por exemplo, un adestrador non está conforme con unha decisión arbitral, pode reclamalo a través do vídeo replay. Todo elo contribuiu ao éxito do campeonato galego no que o equipo anfitrión, ademais dunha prata, engadiu o seu palmarés o bronce de Brais Jato.